de doña Yolanda Díaz Pérez, del Grupo Parlamentario de Alternativa Galega de Esquerda. Que yo digo en termos persoais, ainda que a diferencia política entre ambos los dos é moita. Señor consellero, ainda que recén chegado, seguramente que en papéis ten coñecemento de abondo para saber que hai dictadas sentenzas múltiples respecto da cuestión a que vimos agora mesmo de falar da señora Adán, particularmente das quendas de traballo das traballadoras dos centros de benestar social do noso país. Particularmente, todas e cada unha das quendas foron tumbadas a modo de conflicto colectivo por todas as demandas que se interpuxeron, e a última delas foi a sentenza dictada o 30 de setembro deste mesmo ano, do 2015, no que, unha vez máis, voltan a darlle a razón ás traballadoras, aos sindicatos de clase demandantes, e voltan a dicir cousas bastante grosas nestes textos xurisprudenciais, como son que, e cito literalmente, hai evidencia de falta de interés absoluto da Consellería cara ás propostas que fan os propios traballadores e traballadoras. En segundo lugar, di esta sentenza que nin siquiera fan un intento por parte da Consellería por examinalas, e mesmo tamén nesa pretensión que se tivo por parte da Consellería de Benestar da señora cesada en parte, a señora Mato, pois mesmo aquelas posicións que chamaban inmovilistas dos comités de empresa di este tribunal que non son en absoluto certas. Pero vostedes sabe, todas estas son sentenzas que gañaron os traballadores, sabe que, dende logo, dá como vergoña, non? Que unha consellería este actuando así e estén tumbando as quendas de traballo anualmente por falta de negociación e mesmo tamén por non axustarse á legislación vixente. Vostedes supoño que sabe, como acabamos de discutir hai un momento, que efectivamente está en suspensión o artigo 19 do 5º Convenio Colectivo de Administración Única, que ten unhas consecuencias brutais para as traballadoras dos centros de benestar, que están impedindo que de facto haxa traballadoras, moitísimas delas, e seguramente despois percorrerá os centros de traballo, que descansan un domingo cada tres semanas. Hai traballadoras que están prestando servizos continuados 7 días a semana. Hai traballadoras que están en condicións, como din, a sentencias, non? Falan de xornadas abusivas, extenuantes, agotadoras, e supoño que coñece tamén, e aquí por lo señor consellero de Sanidade ausente, que aínda que o pedimos, o número de datos de absentismo laboral por enfermidade nas condicións de traballo que están prestando o servizo ás traballadoras dos centros de benestar, polo menos a esta voceira non se lle teñen dado. Por tanto, señor consellero, vai vostede seguir incumplindo as sentenzas como fixo atado agora a señora Mato, sí ou non? En segundo lugar, vai negociar as quendas de traballo cos comités de empresa, sí ou non? E en terceiro lugar, señor consellero, a nós sí que nos gustaría tamén coñecer ao fío do debate anterior si vai derrogar esa lei 1/2012 de 29 de Gracias. Febreiro ou mesmo recuperar o artigo 19 do 5º convenio. Gracias, señora Díaz. Resposta, señor conselleiro de Política Social. Moitas grazas, señora Díaz.